Vamos cos convidados desta noite, veña, vamos cos convidados desta noite. Sempre é unha maravilla recibir dous cómicos neste plató. Magníficos cómicos, ademais. Están por aí de xira e non deben perdelos. Hoxe, veñen a pintar a mona Alan Robert, os coaches de choque, Osvaldo Digón e Rafa Durán. Que non me víades ou que? Que pasa, cabrón? Que alegría, que alegría. Estamos cegados. Pues, no, dixe eu, non me ven. Vaya publicazo que tes, O público é moi bueno, Non como o de onte. Se vides onte mércores. Sí. Que mal, é iso que está xogando Onte mércores veu unha xente máis rara. Unha señora que vendía unha casa en Ponteceso. Unha casa de pedra. 250.000 euros pedía por aí. 250.000 nada máis. Non hai problema cos cartos, Hai días que non nos das, Que carallo que estaba eu antes maquillándome vendo polo monitor. Que carallo estivestes co público antes de... Nos co público. Bueno, que por vin eu. Esto foi un pouco porque nós somos como coaches de choque, estamos preparados para absolutamente todo. É totalmente espontáneo o que pasa. O público de hoxe hoxe xoves é maravilloso, un publicazo. Era xoves pola noite, fun os coaches de choque. Totalmente espontáneo. Biches. Tes un A ver, outra vez. Mira. Say yes. Say... Table. Digo que te queiras, digo Oh, que... no, pero tedes razón que non ensayaste. No, tedes razón que non hai... Dille, Non tío, está que confirmado nada ensayado. Dille, tío, que queira. Mira. Oh! Entran a todos. Podo probar eu? Podo probar eu? Dalle. ¡Alá! Pues reaccionou ben. Para que non dixo. Reaccionou ben. Dixo, aló, alá. Sí. Vale. Va, tipo, Hilari, Non está pactado, Hola, don Pepito. Cales hai máis clásicas así que... Bueno, non sei isto. Por el amor de esa mujer, somos dos hombres con un mismo destino. Xente, cuidado, I want you, beb... No, isto non ten final. Ave María. No puede ser. Queres sentar ou que? No. Dalle. Pero que pasa? A xente que vai... Por aquí. Dios, por onde? A xente que vai ao vosso show ten que traballar. Claro. No, a ver, a xente ven cambiar a súa vida. A xente Perdón? precisa... Como? A xente Mira. ven cambiar a súa vida. Mira, a Ven xente que ven... buscando cambio. Eles chegan con billete de 10 e marchan con 10 monedas de €1. A ver, entendo que isto é como unha crítica, unha parodia desta xente que son coaches. Efectivamente, dos se chaman coaches. que che dicen como ser rico, como ser feliz. En 3 pasos. E contancho, En 3 pasos. El último te sorprenderá. Dincho así. Aparte hai xente moi boa facendo coacheo, que xente moi boa, pero depois hai outro vende humo de cuidado, Bueno, aí, que vale. Depois estamos nós. Hai xente que ven porque lle cambiamos a vida e hai xente que estaba ben e a puxemos mal tamén. Por si nos olvidamos, dicide as fechas. Estaba vendo aí, Sí, estaba vendo aí. Son agora, Sí, mañá... Non é esta fin de semana? Mañá venres? Mañá en Pontevedra. En Pontevedra. Ás 8:30, auditorio. Mañá venres Pontevedra. Sí, na Seda Fundación. Seda Fundación. Auditorio Seda E Fundación. aparte non pon 8:30 que pon 9 aí, O sea, tú vai a hora que queiras. Pero se van ás 8:30, Rafa, mellor. tú vai a hora que che Pero día hai que ir gana. ás 8:30, hai que ir Pero aí media pon hora. ás 9 mañá en Pontevedra. E despois o sábado en Santiago de Compostela. Ás 8:30. Ese sí que é ás 8:30. Correcto. Sí, tamén. Informamos ben. Non, chames que ven. E tamén estades en Vigo xa... O Vigo 31, estamos a fin de semana que ven. Pero case non hai sitio xa. Eu No, sei. é que estou Bueno, vendo non que diría, xa levades unhas cuantas fechas con esta xira. levamos 2 E todo anos de cheo. xira. Todo cheo. Sí, O que vin é todo cheo. Temos esa sorte, verdade, que si o público agradece moito. E ademais podes repetir porque sempre é diferente. Non me creo eso que Sí, sempre diferente. Y era un domingo en la tarde, fui a los coches de choque. E continúa o show, sabes? Este é o motor de arranque biodiesel da nosa E así, improvisación. 10 euros por entrada.
Tiña preparado para cando entrarades un vídeo teu, Rafa, aproveitando que o bon tempo que está facendo en Galicia estes días. Xa leva moitos días de sol, non? Xa leva moitos... Canto vai sin chover? Aquí en Santiago que non chove hai máis dun mes, Non se acorda, Hai máis dun mes que non cae unha gota, Alá no sur tivemos sábado e domingo de bo tempo. Sí. Claro. A min iso dame a vida porque provócame facer vídeos, entendes? Entón, eu tiña un vídeo, non sei se reciente ou se de hai 3 anos, da igual. Da igual, é sempre a mesma merda. No. Funciona igual, mirad a Rafa Durán. Yo no entiendo esta especie de boicot a Galicia por 4 gotitas que hacen de verdad. No tiene ningún sentido. Basta ya de boicotear a nuestra tierra. Esto es un día de julio, normal, una llovizna pasajera. Pero esto escampa, ¿eh? Esto escampa. No, es que llueve mucho. Por favor, por favor. Me han parado, Chove de lado. Non parou Gasbo, Tú eres de Bayona. Madre mía. Iso é ali en Cabo Silleiro. Chove de lado. Chove de lado sempre. Eu nunca vin chover de lado en ningún sitio que non fora Galicia. No, Bueno, aquí chove de baixo para arriba ás veces, sí. Aquí, bueno, hai veces que o primeiro vídeo que fixeches foi na Illa de Arousa que dicen que chove a esmadrasar, unha palabra preciosa ali. Chove a esmadrasar. Qué buena, É unha palabra... Pero sin entendela sabes o que quere Sabes o que dicir. quere dicir, verdad? Chove a esmadrasar. Que é Non como... pode chover máis. Chove de lado. Entón, a primeira vez foi igual. Foi un día que quedara contigo para ensayar isto que facemos, esta cousa que logo improvisamos. Como tiña furgoneta con ducha tal e cual, dixe non me importa mollarme, parei na entrada de Illa de Arousa, fixen o vídeo aquel dunha toalla que voaba e viñame de volta e tal, funcionou moi ben tamén. O tempo, Entón, vos que tedes un tipo de público que non lle importa formar parte do show. Non, a veces... Porque aí non vale todo o mundo ben. Sabes que sempre hai xente que tamén vai ao teatro e ponse así e xa che pon cara de a mí non. A mí non. Non é a verdade que facemos un humor bastante blanco dentro da... Non Bueno, lle para a faltamos xente que moita non lle gusta que lle... Xa, que lle digas, inda que sexa hola, que tal, como estás? Pero tú xa o notas. Home, xa o notas, vamos, a distancia xa notas. Sabes que aquel non quere que vai e onde vas? Onde vas? E a xente que nos preguntamos, alguén quere que lle cambiamos a vida? E a xente, todos que son amigos que son mala xente vai con mala xente, dice, sinalan esa persoa. Entón, saímos bueno, aquí tamén pasa al rol, Sí. Sinalan, non? Aquí hai moito de colla este. Sí, Ou chama algún familiar, vai ir meu tío Paco. Sí. E o verbo é puteo. Sí, Non sei que quere puteo. Sí que presumimos de non faltarlle a xente, de que a xente... Non rirse da xente, Van digamos. nenos, van avós, é moi bonito Que está porque... de moda tamén. Sí, Claro, iso non nos gusta. Ahora parece que o rollo este de improvisar, que te metes ca xente que te va a rir deles, non. Bueno, para a xente que lle gusta que se metan e tamén. Sí, bueno, gustase máis que se metan co da lado. Sí, é verdad. Con putealo, con ese sí. Outro día pasou unha rapaza que foi e dice, vou ir co meu mozo e co meu pai. Lévanse moi mal, sacadios. Sí. Que cabrón. Que cabrón. Tú levas toda a vida facendo monólogos. Sí. Bares, teatros. Sí. E isto é do máis distinto que fixeche en teatro. Pode ser Isto do que estás facendo ahora ti e Rafa. Eu creo que é o máis divertido, personalmente, que eu fixen. O máis divertido. Onde podemos ser nos mesmos ten que ver coa química que teño con Osvaldo. Ten moi boa pinta porque para min, iba a dicir antes, tamén se me olvidou, xúntase, para min un dos millores monologuistas que houve nunca neste país, que é Osvaldo, que domina, é algo objetivo, que domina a escena do monólogo como ninguén. No, é verdad, eso sabe todo o mundo. Un dos millores monologuistas deste país, que é moito dicir, porque o sabe moi vos, e un dos millores showmans, que é Rafa, que aparte é o que che gusta. No, sí, que me gusta, axitar. É que me gusta. Todo empezou, ademais, con unha amizade un pouco forzada de eu creo que ti máis eu podemos levarnos ben. E foi unha especie de interés mutuo que acabou nun matrimonio humorístico. Bueno, Rafa, fala por ti tamén, Pero non pode estar todo improvisado, isto ten que haber algo. No, hai unha estructura. Hai unha estructura. Pero a primeira media hora... Solo hai unha estrutura. A primeira media hora é animación pura e dura. Xogamos coa xente... Entrades un pouco como entrastes Sí, aquí é tal cual. a tope. É tal cual. E a xente sen pactar, así que pactamos aquí, porque televisión temos que ter un pouco previsto o que vai pasar, pero ali é certo que a xente repite, a xente que repite xa ven predisposta. Ademais, ahora van a facer, ven, vamos, e repiten, e veñen a ver cada vez o show
show porque é diferente. Ti que levas moito feito de monólogos, xa non existe aquilo que se dicía antes de a diferencia de público da costa e de interior, ese rollo, non? No, eso xa... Sabes do que che falo, non? Porque antes se falaba de... Antes dicían, oi, a xente da costa é distinto, como o humor en Galicia e fora, agora xa non Que hai... non era igual na costa de Lugo que no centro de Ourense. Exacto, ou que Eu no ese non o centro de vexo, Galicia. polo menos, xa. Non, eu nunca. Tu nunca viche? Eu nunca vin ata un punto de notar unha diferencia tan grande. Bueno, os de Lugo somos... Bueno, Os de Lugo non queremos molestar, sabedes Sí. que a xente de Lugo non queremos molestar. Eu cos Tonechos actuamos unha vez en Lugo, cos Tonechos, e estuveron todos así, a hora e media da actuación, todos. Pero a que o rematar dixeronche, oye, es que ben estiveches. Nunca tan ben o pasei na miña vida, dixen. E a hora e media así. Que tú dices tú. Imagina a vida dese home. Imagino nun enterro ese home. A veces o galego, a galega, dalle, sabedelo, dalle vergonza manifestar o... Sí, pero xa non é así. A risa o manifestar Xa non é eso. así, No, xa ahora xa Porque vos incluso tes público novo, vello, do medio, de que tedes? Nos temos, van dende cativos, Vale para todo Sí, público? non era a intención, pero como non puxemos nunca as idades, veñen nenos, avós, veñen familias enteiras. E nós advertimos de que podemos soltar... Pero non hai pouco nada que poda molestar a un... Bueno, cando un improvisa ás veces hai cousas que están aí no subconsciente. Bueno, pode pasar un accidente, digamos, pero non é idea. No. Pode ser dun dos mellores días con roupa que teña a xente, seguramente, véndonos a nós. A verdad que hai moita xente aí dende cativos que veñen ver, sobre todo por xente que se garrafa, que hai moitos seguidores de cativos. Nas redes sociais, nas redes sociais, sí. Que tampouco era a Moita intención, xente, pero... A partir de Alfonso. Sí, moito neno desa que me pide imitación, iso, Gustalle moito aos nenos, eso. Moitísimo. A miña filla ten 15 anos e dixenlle, oxe, ven Rafa Durán, e dixemela, Alfonso. Sí, Que nos iba a dicir, Pode que soltemos en ningún Bueno, momento... pero lles gusta o humor. Sí. Se soltamos algunha improperio, decimos Cona, pois decimos que é un Pokémon. E Esa entón está. a xente creo. É listo, claro. Bueno, porque aos nenos tamén lles gusta o show, o espectáculo. Sí, que pasa. o show, Sí, pero en a resumo... purpurina esa de mierda. Claro, que Rafa, o confeti, como se quedo bo, chame, este como se carísimo, chame Isto é confeti. carísimo, Onde comprará o confeti por palés? Isto a mí mándamo por AliExpress. Pa ti particular, Fan un carballo este. Sí. Lémbrenos, mañá Pontevedra. Mañá Mañá, Pontevedra. vale, mañá. Hai poucas entradas, seino, pero algunha pode quedar. E o sábado Algunha en taquilla Santiago. aínda, non? Que sempre se deixa algunha... Sí, sempre se deixa incluso algunha taquilla. por Venres internet. en Pontevedra mañá ás 9, o sábado... Santiago. En Santiago, Santiago. ás 8:30. E o despois en Vigo. sábado que ven, 31 en Aí estará. Entradas. Bueno, pues hai que dicir onde se compran as entradas. Claro. ou non? Están... Ou non? Ou Sí, a ver. Cómprense. Sí. entradas, onde van as vendas? Sí que imos a taquilla. esquina. No, En pero... calquera No, esquina. se con entrar nas nosas redes sociais, aí está na descripción da bio, é o No máis Instagram. fácil. Están aí todas as entradas en la. Vale, hoxe queremos inaugurar, e vades ser vos os que os inauguredes, porque queríamos que houbera dous cómicos na mesa para inaugurar esta sección. honra. Que é repasar o que pasa, basicamente, no Galicia Noticias, que é maravilloso. Entonces, nós, en vez da Mesa de Galicia, chamámoslle a Mesa do Galicia, donde se van xuntar tamén Eva Iglesias e Ana Heitor. Que tal? Como estás, Ana? Traemos aquí un Hola, uniforme bonita. de traballo. Tráenos as batas do Galicia Noticias. A ver, ¿qué color queredes? Toro. ¿Tenéis preferencia? Un clásico, Veña, non me queda outra. Vamos. É bon uniforme tamén para de coach, porque vas faces vestidos así porque entendedes que o coach sempre Home, é vai un así uniforme. como... Home, claro, é un formal, Como ser un vendehumos, canto mellor vaya Sí, vestido, máis apariencia. comercial, É mellor. todo fachada. É todo fachada. Vale. Mira aquí. Y era un domingo en la tarde, fui a los coches de choque. Me encanta. Qué maravilla. Mira cómo pisaste las filloas, Dios mío. Oye, un aplauso a vos mismos, ao público, que son maravillosos, está moi bien. Moi ben. Ahora sí que ve... Da acreditación que vos deixa entrar cando que irades. Pensión vitalicia xa para entrar en coche Ay, de choque. gracias. Isto tamén dá un caché, verdad? Porque a xente claro. que leva... Hai xente de acreditación, A sabes? xente que leva algo colgado aquí, aunque poña, hola, son tonto, pero lévalo. É unha acreditación. Con iso entras en calquer sitio. Pero lévalo colgado. Na casa... Eu declárome super fan
vosa. Pois cando Super queiras. Pero fan. fuchabelos, ainda non fuchabelos. Non fun a velos, Eu pero tampouco, non me gústanme coincidiu eles, de por ainda, a sí. ver este fin de semana. Sábado estades convidados en Santiago. Pero eu se vou non me... Ti se ves, pero a... No, non digo nada. Non di nada. Vou ali ao final, porque vos cando actuades no teatro encendes a luz do público ou está a Sí, escura? Claro, baixamos, falamos coa xente... Despois escurece nas improvisacións e todo demais, A pero mí bueno. non se pone moi nerviosa. Pero vades ao escenario en algún momento? Pregunto, A veces vámonos as 2 horas porque queremos baixalo, pero imposible, porque divertímonos moito e baixanos un poquinho perola, non? Sí, entendo que a xente sale con Enerxía. subidón. con Estamos enerxía. 2 horas en riba do escenario facendo idiota e divertíndonos coa xente e a xente pasa en... Moitas veces dan igual as historias. Sabes que ás veces as improvisacións teñen que ter un principio, un núcleo, un remate, e ás veces quedan sin rematar, da igual. Bueno, vamos ca mesa do Galicia, non? A mesa do Galicia son noticias que saliron no Galicia Noticias ou parecido. Esta é unha señora, cuidado con isto, que a estafaron á pobre porque chamaron ca inteligencia artificial facendo a voz do fillo. Tú imagínate a estafa, Sabes? O sea, tú recibes a chamada e é a voz do teu fillo a que che pide cartos. O sea, aquí cae todo o mundo. E ademais unhas persoas maiores Pero da que igual, sempre tenden a estafar a xente maior. se fan a voz de alguén que conoces, entón, ca voz do fillo, estafárona, ela mandou cartos e depois foi denunciar á policía. Que pasa? E o divertido ven ao final do vídeo. Mirad. Imitaban exactamente a voz do meu fillo e me pedían 4.800 euros. Me fixo dudar totalmente. Fixen o ingreso, me quitaron esos cartos. Despois chamei ao meu fillo. A ti se te estropeou o teléfono, el SIM ou tal. E dime, mamá, no, anulei as tarxetas. E fun á policía. E na policía chámame por teléfono. Porque claro, lle faltaba a outra mitad dos cartos. E eu estaba na policía. E lle digo, a policía que fago? Contesto. No, non contestes, déjalo. Digo, hombre, contestade vos. Pode dicirlle, estades collidos, o que sei, o que queiras. Como nas películas, ela quería como nas películas. Estaba denunciando na policía e que contestade vos e dicidille, está descollido. Está descollido. Está descollido. Pareceme maravilloso estar descollido, es como unha detención da policía xa directamente, non? En vez de saían cas mans en altos... Pero que ela deulle rabia, porque ela estaba na descollido. comisaría con teléfono. Chamaron os estafadores e ela... Claro, eu que faría eu tamén. Xa está, non hai nada Claro, que facer, listo. como nas películas, conteste Saquen a usted. carteira, E que dígalle, saquen a carteira. está usted bien jodido. Salgan con los megas en alto. Ahora, cuidado a estafa, É que o da inteligencia Claro. artificial non levo nada ben, Non. Que alguén sea máis listo que a min non me... Pero é que poden imitar a voz Hai de... xente que non ten inteligencia e metenlle as máquinas. Pareceme mal. Dame moita pena. Ademais, como esa cifra, 4.800, non... E Por que entonces, esa cifra? Ahora as autoridades dicen que se tes unha chamada destas, cuidado ca movida, Tú tes unha chamada, tú imagina, que te chama o teu fillo para pedir cartos. Pois que tes que colgar e chamalo tú, para asegurarte de que tú estás chamando a ese teléfono. Pero chama dentro do teléfono do teu fillo. O que sale ali é José Luis Fernández. Non sei. Home, non No, chega tanto, chamará en plan que deixe sin batería, chamote Estou chamando desde o teléfono dun amigo. Pero que máis dá, se tú escoitas a voz do teu fillo. Claro. Pero o que se No. pode facer é ter, pois, unha palabra clave. Porque, por exemplo, ao meu pai, que isto é verídico, chegoulle un SMS dicindo necesito cartos, mándame tantos cartos, Pero que tal, lles o número pedía? de teléfono. Un SMS, poñía papá, tal. Entonces, desde esa, temos unha palabra clave. Calé. Teña curiosidade tamén. Bueno, decir, papá, temos que Hai que cambiala. cambiala, porque ahora Galicia xa se va a Claro. Pero vades a flipar, é verídico, de verdad, papá, perdón, que é unha vergonza, pero é Chihuahua. E eu, vale, papá, este. Entón non decimos, hola, tal, non é Chihuahua. Vale, moi ben, controlado. móviles- Así que, palabra clave. Os móviles son moi peligrosos. Eu entereime hoxe de que unha muller se enterou da infidelidade do home da seguinte maneira. Cuidado ca movida, Tiñan 2 coches, un coche cada un. Pero os móviles dela estaban vinculados aos 2 coches, os 2. E foron a non sei onde e saliron cada un nun coche. Pararon no semáforo e entrou a chamada del no outro coche, no Bluetooth do outro coche. E dixe, Chihuahua. No. E apareceu ya ela na pantalla. Toño Taller. Hostia. Toño Taller.
E cando el descolga do outro coche e non era Toño Taller, era unha chica que dicía xa deixache a túa muller, cando quedamos, cariño? Cuidado ca movida, Os teléfonos hai que plantarlle lume a todo. Tú sabes cando... O que non hai que ser infiel, e xa está. Tú sabes cando eso cae no WhatsApp que pon que alguén está en línea? Sí. Que pon, en línea. Sí. O mundo vais a acabar cando poña en línea con quen está en línea. Pero xa podes quitar iso de en línea. No WhatsApp xa podes quitar. Como que non? Sí, para que non che vexa nada. Sí. Sí que podes. Non, quitas ya ahora, pero o en línea sale siempre. En línea sae. Si sale No, hai xente que tú non sabes se está en línea ou non. Estou atrasadísima. O cando está lido ou non está, claro. A maioría xa non se sabe se está en línea ou non. Sabe, Porque senón estabas en línea e non me contestache. Doble check, non? Por iso se fixo. Pois eu tiño Bueno. yo da hora por meus pais, porque me miran a ver se me conectei e se estou ben. Ahora, eu tamén teño unha solución. Se alguén vos pide cartos, non deixar. No, directamente. E xa está. É unha excusa perfecta para non E deixar a acabou o ninguén. problema. Cal é o segundo vídeo? O da lotería. Sabedes que tocou a lotería de Nadal en Bimba e Lola. Sí. A casi todos os empleados. En Vigo foi, non? Eso era en Vigo, non? Sí, solamente. É que lle tocou a casi todos. Tocoulle principalmente a xente que comprou. Eu sempre penso isto moito, Se estás nunha empresa, toca e tú... Pois isto creo que pasou en Bimba e Lola, mirado o vídeo. Segundo premio aquí en Vigo. Y sí, yo no compré. Así que nada, como veis, la oficina hoy está petada. Solo os digo que el año que viene, si podéis, comprad al menos el 10º del curro, porque si no, te puede pasar como a mí y como le ha pasado a 4 peladatos más. Porque hay veces que toca. Y cuando toca muy cerca y a ti no te toca, es una puta mierda, Pobre, Que pena. Porque nestes casos que se fai, a xente daralle, non? Non, Había un digo, anuncio- sinto... Non, porque se non comprache, non comprache. Claro, había aquel anuncio, non sei, da lotería, acordades que vos que aquel hombre que non comprara, que iba a un bar e non comprara, e o dono do bar dicíalle tranquilo, hai que Ai, ter... sí. Non Aí daba Iso- yo- iso non Eso non Ese pasou caso- aquí, Eso non pasa, tío. Eso non pasou aquí. Pero non pasa, depende. Si ti tes 5 décimos, non lle das un ao teu compañeiro. Pero vamos a ver, Eva. E ti tamén, porque sei que és boa filla, boa parella. Sí. Pero hai xente que é mala. Pero, Non é o noso caso. Non é o noso caso. Pero vamos a ver, se estás no traballo, hai unha lotería, ti ves que todo o mundo merca a lotería, Eso tamén é verdade. home, eu creo que por precaución Exacto. Amigo Debes- conductor. debes mercala ou non? É que eu solo compro a daqui. Claro. Solo. Como di un amigo meu, compra, non vai tocar ese idiota, non me vai tocar a mí. Claro. Claro, que xa non é polo premio, Ou, por si lle toca aos ou demais. eu faría outra cousa. Eu se me pasa o que lle pasou a este chaval, eu faría como que tamén teño. Méteste na festa. Para non pasar a vergonza. Tal, pa diante. É que o perdeches, o É extraviaches... que senón é todo o ano. Que, tal, que... Home. No, claro. Entón aí seguro que aparece Bimba ou Lola. Parece Lola e Bimba. E Bimba. Pobre, dá moita pena, dá moita pena. E a sorte doulle un portazo na cara, Non moita pena. Saliume malo, chico. Pero tamén é ese rollo, porque eu vou aos sitios que vou de cliente habitual, os sitios... Os bares, está- falas de bares. De bares, principalmente. Pero non podes coller en todos os bares. Claro, esa é Me outra. arruinaste. Porque aí- antes ainda eran participacións, pero ahora son décimos. Non, décimos totalmente, directamente. Claro. E que gastas 20 euros en cada bar? Claro, non é plan. Mínimo, despois a lotería. Kiko Rivera arruinas. Mínimo, pois a lotería. Claro. Rivera, cuidado. Depende dos bares que vayas. Eu non xogo nada. Non xogas? Nada. Eu tampouco. Eu solo nada É o aquí. mellor, pero non nin Nada aquí. aquí porque solo me jodería que todos Home, os compañeros te no, brancaran pero no, No, pero no. que toca de Land Rover e tú non tes. Madre mía. Farías o que dixen Pero eu. ti daríasme un décimo. Ao mellor un en completo no, pero... No, pero tú dime a verdad. Tú nese caso que tocara de Land Rover e tú polo que fora non colleras, a que farías como que tes? Porque senón, a vergonza que pasas... Igual faría, pero na cara notaríaseme Debe estar. bastante. Queremos meter tamén nesta sección de A Mesa do Galicia vídeos históricos. Hai un que non ten moitos anos, pero é histórico. Un chaval, polo que fora, foise da carretera no coche, Este é espectacular. quedou ca rodas para arriba e chegou un señor aí a axudarlle. Vámonos recordar. ¿Qué? ¿Sales? ¿Qué te pasó? ¿Cómo?
Hostia, entraste un pouco lanzado, Desas rodas lampidas, entón. Non che pasou nada, bueno. Entonces nada. Chama la grúa o que chama. Se non bebeche, nada. Pero se bebeche non chames que te tiran o carné. Non andes a fazer o parvo. Deixalo quedar aí, deixalo estar. Non se entera nin Dios. É maravilloso. Non era o do seguro, É caralludo, tío. No, el do seguro non era, É a idiosincrasia galega, Maravilloso, É a idiosincrasia galega. Ese sí que era un coach bo, É un sketch. Coach de coche. Coach de choque. Coche de choque. Coche de coche. ¡Ole! Y era un domingo en la tarde, fui a los coches de choque. Pero isto é seguido así no show. Bueno, cada improvisación arranca con esto. Hai que estar moi atentos, non pode baixar a guardia. Pois este vídeo fixe... É que este vídeo podría ser un sketch, un reel, un Pero o sketch. señor estaba intentando axudar. Sí. Dixolle, se viviche, vaite. Porque van a ir a por ti. Había que ver como iba... O que está grabando había que ver como va, Porque... Para da experiencia, casi. No, é un creador de contido que está, porque está sacándolle, está preguntándolle, está tirando a unha persoa que está en shock esas rodas girando, que é maravilloso. Espectacular. É perfecto. As rodas lambidas tamén é espectacular, Tamén. E esa voz, que pasa? Que? Pasa, rapaz, Que non bebeche non pasa nada. Oi, esa persona que a mellor ainda vive, se nos está vendo... Ainda bebe, non comete, digo que fala por detrás, non cometeu ningún delito, realmente. En absoluto. No, o que está por detrás non cometeu ningún delito. No, todo o contrario, fixe unha crónica maravillosa. Sería guai que conseguiras ese contacto, eso ten unha entrevista boa, Nós temos teléfono de aludidos como tiña Sálvame. Claro que Sálvame tiña, si tiene información de algún famoso, por favor, chama aquí. Eso, vaya acoso, eso sí que... pero había eso, sí ou non? Sí. Había un teléfono. Gustaríanos invitar, verdad, a coaches de choque a estas dúas persoas. A estes dous, o que grava, o do sketch, os tonechos que salen aí. Son os tonechos de verdad, os auténticos. Porque eso podía ser... Sí, podía ser os tonechos. Eso, tal cual. Tal cual. Ai, que bon. Temos outro clásico tamén, que xa o apoyamos aquí no Rober unha vez. É unha frases de nai, cousas de nai. Hai un señor, un ciclista, que está subindo unha costa e está a súa mai grabando, ¿vale? Vamos a ver. Iván, lo que viene ahora es mucho más duro, ¿eh? Lo que viene ahora es mucho más duro. Joder, mamá. Tú verás, sí. No, hombre, te lo digo, te aviso. Outra coach. Outra coach. Miña nai Motivacional. acabaría a frase dicindo e despois non dixas que non te avisei. Bueno, pero é unha coach, é unha nai dicindo que ven, o que ven agora é peor. Home, Coach, pero... as nais son maravillosos coach, As nai ten o defecto a veces de dicir a verdade. Sí. O que pasa é que avisan tanto que ao final acertan. Vas caer. Cae. Cando Cando cae... a atención aquela que cando che mangaba unha boa labazada e dicíanche, e me dolió máis a mí que a ti. Pero iso é verdad, A miña é unha das máis clásicas de... Sí, está me doendo máis a min que a ti. A min a veces cando estaba recibindo a mellor un pouco de zapatilla, dicíame, vas chorar por algo. Xa estou chorando por algo, estou chorando porque me está usted zumbando ca zapatilla. Non hai motivo, vas chorar de verdade. Vas chorar por algo. Eu que son un desastre que perdo todo, a frase épica é como vaya eu o encontro. Sempre. Onde está? No seu sitio. Que hai de comer? Comida. Esos son maravillosos. Desas frases, tipo E Ana é, se estás nervioso, ponte tranquilo. Ponte tranquilo. Iso é a mellor consello emocional que che pode dar. Estou nervioso. Se estás nervioso, ponte tranquilo. Punto. Ese, yo de... Se non te tranquilizas ti, tranquilizo eu. Maravilla. Vos que facedes espectáculo este como parodiando os coaches, agora estamos falando disto, de motivar a xente e tal, a verdad, eu teño visto xente que sí que vai a ese tipo de coach e lle funciona. Sí que funciona, claro que sí. Lle motiva, a xente que vai a grandes auditorios. Ahora está de moda, hai moitos grandes. Hai xente moi boa. A min, en concreto, traballo en moitos tipos de eventos no que vou a coordinar, a presentar, a dinamizar esos eventos, no que veñen grandes personalidades Pero do que mundo lle do dicen coach. a xente?
A veces son cousas moi obvias. Pero algo que che chamara a atención. Para que a xente se haya motivada de tú podes conseguirlo, traballa, esfuerzo, non sei que... O que che din, basicamente, que cambies atitudes. Eso que din as nais, que estábamos agora falando, parodiando, dicindo esa cosa tan obvia de si estás mal, ponte bien. Sé feliz, llega a tu casa, coge a tu mujer, sácala a cenar y llévala a no sé qué, y no sé cuánto, tal, que tú puedes, porque si quieres. Levántate ás 5 da mañá, que ven 5 ás 4, hasta non durmas. Pero falan desde a experiencia ou falan porque o leron nun libro? Claro, porque é distinto. Eu creo, non, o que pasa é que hai xente que é certo que hai moito vende fumos que o que ten é o don da comunicación. Comunica moi ben, e ti podes leválo ao mundo do humor, podes leválo Conta ben as cousas. A ser presentador. É creíble, claro. ao contala ben. Ou podes leválo a... A mí gustaba xente cando fala desde un sitio que ten unha experiencia. No primer programa que fixemos do diario, que veu Patricia Pérez co seu marido, con Luís, que lle pasou unha historia brutal, que por unha infección dunha bacteria, de heces de paloma, quedou cego, completamente cego, tuvo que aprender a andar outra vez, a comer, a falar, o pobre rompeu a cadera aínda hai pouco, unha situación terrible, que de repente dun día para outro queda cego para a vida, terrible. E aí sí que creo que dice, porque el díxonos algo que a mí me chamou moita atención, e de alguma maneira eu creo que me axuda na vida, que nos dixo a todos aquí, non señades tan exixentes con vos, vivid a vida, non señades tan exigentes con vos, de machacarvos por isto, polo outro, Dios mío, frústrome porque non consigo isto, outro. El, que lle pasou esa desgracia tan grande, el dixo, non señades tan exigentes. Eso sí que para mí eso sí que vale, porque fala da experiencia dele. Hai xente realmente boa, hai xente que lle compramos o discurso, hai xente a que lle compramos o discurso que de verdade é moi boa, motivando, e xa es de ali, pois como libros de autoaxuda. O que pasa é que é unha tendencia, unha moda que se subiron demasiados. E no medio de tantos hai moita morralla tamén. Ao final, o noso que vimos a dicir no show é que dá igual, que se ás veces non podes, non pasa nada. Se queres, podes. Ás veces queres e non podes, e non pasa nada. Pero que hoxe en día parece que polas redes sociais e todo isto non se parece tamén, Ana, que tes que querer, tes que poder, porque se non podes non vales para nada. O sea, tú non eres o que eres, tú eres o que mostras. Claro. Cas redes é moi difícil ter autoestima alta. E un pouco tamén o que decides de a xente que o pasa mal. Por exemplo, eu que traballo no centro de día, as persoas que teñen mellor humor e que axudan máis aos demais e todo, foron as que peor o pasaron na vida, porque o perderon un fillo, porque tuveron unha enfermedade terrorífica. E son as que mellor humor ten, así que temos que aprender desas persoas e que o humor salva vidas. Bueno, para rematar vou pedir unha improvisación. Por favor, a ver, avante. Vou pedir unha improvisación. Avante. Estás preparados? Veña, vemos. O sea, isto non está preparado nada de nada, vale? Sempre preparados para divertirnos. Atención, estás preparados para improvisar? Veña. Vou vos dar unha noticia e sobre esa noticia traballades, vale? Un minuto. Estades? Listos? Preparados? Listos xa? É verdade o que vou dicir, completamente serio. Pero xogamos todos. Si está todo correcto e hoxe é xoves, día 22, hoxe mismo está de cumpleaños o noso cantante Néstor Pardo! ¡Hala! A por él! Néstor Pardo feliz, Néstor Pardo feliz, Néstor Pardo, Néstor Pardo, Néstor Pardo feliz. É un auténtico prazer estar hoxe aquí con Néstor Pardo, que é un, dous ou tres punto. mellores Persoas que hai no mundo da televisión galega. Néstor Pardo! Bueno, coaches de choque, no perdan. Temos un programa a continuación de malas pécoras,